Moi boa tarde. Como sempre, non estou segura de haber feito as cousas ben, porque o tiña preparado e de repente púxoseme a pantalla en blanco, marchou e non sei se está de saír. Sempre me pasa algo. Pois eu me imagino que sí, que estades aí esperando, que estades aí e que de repente vai a empezar a aparecer, ves? Xa empezan a aparecer algúns mensajes, menos mal, porque aquí, a ver, vamos a ver. Veña, va. Buenas tardes, ahora sí, bueno, menos mal. Vale. Menos mal, pero bueno, aquí algo vai raro. Non sei, está como isto, ao mellor non teño boa cobertura, non sei que é o que está pasando. Bueno, se me vedes ben, me escoitades ben, e tal, pois nada, a fillada está aquí que xa estou vendo. Pacucha Martínez para min foi a primeira, Marta Puja foi a primeira en decir feliz ano con biquitos, e despois Elvira. Pois moi boa tarde, desde Xuño Comunidade. Mari, a que estuvo bo día por aquí. Estou seguro que hai moitísima xente que non tuvo un bo día, que fixolle frío na súa zona, pero por aquí, aquí tuvo unha tarde tan fantástica que parecía unha tarde de verano, unha tarde maravillosa. A ver, facédelle caso a Elvira, antes de nada, porque, ves, por exemplo, María pon, hola, fría tarde. Eu fun dar un paseo cos cans, pero de verdade, así como fun con este garsei, podía ir de manca corte, que podía ben, quentaba o soliño, a mañán facía vento, era nordés, pero estaba fresco, frío, pero depois calmou o vento, e xa quentou o soliño, estuvo un día genial. Hola, feliz ano desde Burela. Anacleta, que tal estuvo en Burela? Tuvo que estar como aquí, ou non, porque ao mellor en Vigo estuvo o día chungo, que sei eu, estuvo un día frío, pechado, con nubes negras, e aquí estuvo o cielo azul despejado, brillante, con algunha nube blanca de algodón. Así que sabedes que non, moito frío, claro, pero María Souto fálanos de Lalín, pode ser. Aquí non fixo frío, cajo no demo que fía, na estrada tamén fai moito frío, pero xa vos digo que aquí na beira a ver, que se manifiesten as persoas que hoxe no seu sitio non fixo frío, pero ninguna, de non facer falta chaqueta nin bufanda nin, un jersei, sí que estamos no inverno, pero que non, tuvo que haber días de moito calor. Na Coruña, frío e vento. Bueno, pois, en Álava mucho frío, Florentina. Pois para que vexades que aquí en Galicia, onde estuve eu, ten que haber aquí moita xente, en Marín tuvo que estar bo día, ainda que está máis pejado para lá para baixo, ao mellor, como en Vigo, pois tamén estuvo mal día, pero aquí estuvo un día genial. De feito, fun a dar un paseo cos cans, e nas historias podedes ver, ou, bueno, non sei se pode ver, non sei se o grabín para arriba, pero o cielo estaba azul despejado, como de verán. Bueno, que tal? Contádeme, moi boas tardes, estamos en un ano novo, tal, pero tamén vos vou a contar unha cousa. Eu non che son unha persona que sinta esa nostalgia, nin esa felicidade polo ano vello e polo ano novo. Quero dicir, para mí non é un cambio tan grande de dicir, acabas o ano, empeza un ano novo, non sei, non sinto esa ilusión que sinte moita xente. Por ese motivo, non son unha persona que me desviva dicíndolle a todo o mundo feliz ano novo, feliz ano novo, feliz ano novo, ai, feliz ano novo.
porque non o sinto. Quero dicir, eu sinto esa ilusión, por exemplo, cando planto un masanceiro novo e digo, que ilusión, teño un novo frutal que tiña gana del, ou teño esa ilusión cando vou a gravar un vídeo que tiña gana de gravar e cando acabo de editalo e subo o vídeo, pois, que ilusión, teño un novo vídeo que tiña gana de ter no canal ou así. Eso sí, faime ilusión. Pero a min, o cambiar de ano, o sea, eu a tradición sigo pero, bueno, pois como sigo outras tradicións. Tamén en sendo a Fugueira, o día de San Juan, sigo chamando San Juan, pero realmente é unha costumbre pagana que é moi ancestral, o que pasa que xa sabemos que a religión fai pis en todos os sitios e acolle todo para eles. Pero sigo facendo, pero non por non perder esa tradición, porque me gusta. Pero sigo comendo as dos uvas tamén, pero por non perder a tradición, pero non porque sinta un cariño especial polo ano novo, eso se vos aviso, o sea que vou ser moi sosa. De feito, non puxen nada de feliz ano novo, así. Cada un que queres. En Boqueixón, un día soleado, pero un vento moi frío. Vento sí que facía á mañán, pero despois pola tarde, ao subir a marea, eu penso que calmou o vento, En Burela moito frío, 7 grados, carallo, pois aquí pasamos vendos, eu penso que 12 ou 15, A ver, 12 ou 15, pero desde as 12 do mediodía hasta as 4 ou 5. Despois xa non, claro, agora o tempo cando aguantase quentiño só unha temporada. Entón, esta tarde he puesto mantas térmicas a los árboles jóvenes porque lle era moi ben feito, Elvira, pareceme super genial. Mira, a poder ser manta térmica chamase así, pero bueno, realmente é unha malla térmica de cultivo. Está genial poñerlle porque resguardas moitos árboles, sobre todo se hai gelo na túa zona. O sea, é unha moi boa opción e sobre todo se son árboles noviños ou recién trasplantados ou que só teñen 2 ou 3 anos, que non estean aínda habituados. E aínda estando habituados, hai moitos árboles que aínda que non sean tan novos, que teñas ao mellor 2, 3, 4 anos ou así, pero sean, por exemplo, chirimoyas, aguacates ou mangos ou calquera deste fruto que realmente son frutas tropicales, aínda que se están dando bastante ben na nosa climatología. Nieves Álvarez chegou tarde por primeira vez, vamos a perdonar porque é a primeira vez, pero ti dalle o dedo de me gusta e pon a todos a andar, que lle den o me gusta, entón se che perdonamos, porque aquí hai 87 personas e só 53 me gusta, así que ti pon máis xente o aquel e xa está. Que xa non sei que estaba dicindo, que se me foi, bueno, das mantas térmicas, eso, que aínda que son frutales que se están aclimatando bastante ben aquí a nosa zona, pero porque estamos cambiando tamén o noso clima. Non é o mesmo clima que temos agora que é o que facía fai, non sei, pois 30 ou 40 anos. Fai 40 anos e facía moito máis frío. Entón, agora, pois, cada vez fai non máis calor, pero non fai tantas heladas. Non estou falando de Lugo, que ademais, estou segura tamén que en calquera zona das de Lugo, Ourense, onde sempre fai neve, se lle preguntades a unha persona maior, pois eso, maior como a min, ou máis maior, que teña máis de 50 anos, preguntadelle se cando eran nenos e nenas, se non facía moitísimo máis frío cando eran nenos e nenas, quero dicir, helábase todo máis e facía máis frío, agora fai menos cada vez. Fai menos. Nieves, acabo de empezar. Nada, acabo de empezar, bueno, fai 9 minutos. Hola, que tal? Hola, que tal? Chego tarde, hola, desde a estrada. Hola, María Souto. Esta tarde, a ver, onde me quedou algo atrás por ler? Bueno, todos atrás, porque ás veces escribides tanto sabes que vaise todo. Pero, bueno, dinos Florentina Landaluce. Una curiosidad, ¿haces algún tratamiento a tus mazanceiros en invierno, tipo aceite de parafina? Mira, Florentina, botar aceite de parafina porque sí, porque che dixeron que era bo,
non é bo. É o mismo que tomar un ibuprofeno sin che doer nada. Xa non é bo tomalo se non che manda un médico. Pero tomar un medicamento se non che fai falta é absurdo. E aos frutales pasa o mismo. A parafina está moi ben, de feito é o mellor aceite que lle podedes botar aos frutales no inverno, pero frutales que non teñan folla. Eu xa sei que ás veces en algún frutal é complicado, pero ás veces hai que poñer na balanza decidir que facer. Por exemplo, cando se usa a parafina, o aceite de parafina vadelo encontrar a vender, aínda que agora cada vez fai máis falta o carné ese de fitosanitarios para poder comprar calquera cousa, pensade que nos vai a facer falta hasta para comprar pienso para os cans. Co tempo, e se non ao tempo, xa veredes. Pero o aceite de parafina é un tipo de aceite que é mellor usar no inverno. Unha porque soporta mellor o frío, porque hai outros aceites, eu sei que hai outros aceites. Por exemplo, o aceite de nin, que o aceite de nin é máis natural, seino, que é máis natural, pero no inverno non che vale como o aceite de nin é mellor botalo pois na primavera, no otoño, no verán se tes algún problema con insectos ou así, pero, por exemplo, no inverno, pois non vai, porque non aguanta o frío, porque se desfai, porque cae o chan, porque non aguanta no árbol, porque non che aguanta as heladas, nin che aguanta o frío, nin fai o traballo que ten que facer. O aceite de parafina nos frutales que teñen a folla caduca, como son, por exemplo, o masanceiro, o perales, aguacate, ou non, aguacate non, perdón, quería dicir os paraguayos, os peladillos, os melocotóns, todo eso que caeron a folla, cuidado con melocotón, que agora empeza a botarse as pujas, e o aceite de parafina pode queimar tanto follas como pujas, así que por eso se bota no inverno. É un tipo de aceite que se bota e o que fai é como matar por asfixia a algún tipo de insectos, de ovos de insecto e de insectos que non estean encapsulados. Digo que non vale para todo, depende do problema que teñas, porque hai insectos que o seu inverno pásano hibernando no chan. A ver, todos os insectos pasan o inverno de algunha maneira, que non veñen despois de Marte a colonizar outra vez a Terra. Todos os insectos pasan o inverno de algún xeito. Hai algunha maneira de pasar o inverno que é encapsulándose, o sea, métense como se fora dentro, fan como se fora un ovo de galiña, métense como dentro dun ovo. En dentro dese ovo, o aceite de parafina non lle fai nada, porque entran como en un estado de hibernación e non lle fai nada, nin o veneno lle vai a facer nada, nin os insecticidas lle van a facer nada. Cada cousa actúa no seu tempo. Botar aceite de parafina agora, por exemplo, pois serviría se tuvestes cochinilla algodonosa, se tuvestes mosca blanca algodonosa, se tuvestes... Non vale de nada, por exemplo, botalo se tuvestes pulgóns, porque agora non hai. Entón, o tratamento dos frutales no inverno faise, a ver, tamén o podes facer por prevención, pero eu non o vexo, o sea, por prevención deberían de facer as persoas que se dedican e que o seu sustento familiar, o sea, o seu traballo é vender fruta. Entón, claro, por prevenir ou o que sea, pois tratamentos, pero se ti, na túa casa, tes un masanceiro que está san, que nunca tuvo grandes problemas para dar boas masás, para que lle vas a botar ningún tipo de químicos, sulfatos, nin aceites, se non ten problemas, non ten problemas. Entón, vamos a usar as cousas, ou ese é o meu consello, agora cada un fai o que queira. A ver, hai un tratamento tamén, por exemplo, se tu vestes no masanceiro ou no peral, sarna ou a lepra do melocotoneiro tamén, non? Que se chama a lepra, que se chama tamén a bolladura, que é por culpa de un hongo que é verdad que queda a invernar. As esporas non o hongo non é un bicho, digamos que é como un... É como vos lo explico, pois unha cousa microscópica que é como se for unha raíz que se ancla despois nunha planta para poder como vivir dela.
Entón, sí que si tuvestes eso, a bolladura no melocotonero, cando digo melocotonero, refiérome a calquera tipo de fruta de cuña, da igual que sea un melocotón, un pexejo, que chamades en castellano os duraznos, ou como se chaman os albaricoques, ou calquera tipo de fruta de cuña que no verán ten a bolladura do melocotonero, chámaselle así, pero é general en todo, ou tamén conocido como a lepra, sí que tes que botarlle un tratamento no inverno, que normalmente ven xa mezclado, non sei por qué, eu non mezclaría nunca, pero bueno, é como un tratamento de cobre, que se bota antes de que acabe de invernar de todo, pero cando lle caíron todas as follas, e despois un segundo tratamento, na tienda vanche dicir 3, pero do medio o tratamento, o 3 sobra, 2 chéganlle. E o outro tratamento sería cando vexes que empeza a botar pujiñas novas, o sea, cando empeza como a botar como a pequeniños botóns verdes. Todos sabemos que os árboles dormen, bueno, non todos, pero a maioría dos árboles que teñen a folla caduca, caenlle as follas e quedan todas as ramas castañas, non? En ese momento facemoslle unha poda de clareo, ou unha poda de formación, ou unha poda de saneamento, unha poda... Podámolos. Cando están máis dormidos. E iso non podemos dar unha fecha exacta, porque en cada zona os árboles poden tardar un pouco máis ou un pouco menos, pero bueno, normalmente é entre o inverno e antes de que empece a primavera fuerte, antes de que veña calor, porque depois o árbol desperta co calor e empeza a botar pujas, non deberías de podar en esa fecha. Por iso se poda ahora normalmente en diciembre, en xaneiro, algúns en febreiro, hai algúns tipos de cítricos se os queres clarear que podes facelo no verán, pleno agosto, depende, fume un pouco da olla contestando a esa pregunta, é que me viño arriba, o sea, que me tala, entón, depois... As miñas masás sempre teñen bicho, como teño que facer para que non o teñan. Mira, ortinovata. Sinceridade ante todo, Dios mío. Cómelas logo. Tes unha receta de rosca. Teño unha receta de rosca, o que pasa é que non teño vídeo da receta de rosca, pero sí que teño unha receta de rosca. É unha receta básica, bueno, característica e rústica da que se facía aquí, o sea, o que se facía o pan dulce. O que pasa que en vez de ser en forma de pan, de bola de pan, dáselle a forma da bola. De rosca, de carrapito. Aquí chamase carrapito, mira ti. Pero sí que teño. Cómelas logo, non sei a que te refieres, Carmen. A ver, afillada, a que te refieres con cómelas? De que estaba falando para dicir se as como? Non sei a que se refiere. Bueno, tes algunha... Teño as masás sempre... Mira unha cousa, ortinovata. Cando me falades de que teñen bicho, non che podo axudar se non me dis... Se non conoces algo bicho. Ti... Mira, o mellor sería que me enseñaras como come ese bicho, polo menos para saber que bicho é, porque non é... Podes ter moita cantidad de bichos diferentes e non todos se atacan igual. Podes ter un bicho que é nocturno, podes ter un bicho que é diurno, pode ser outro tipo de bicho que non é un insecto, pode ser... Non sei como o come, non sei como... O mellor sempre sería que me enseñaras unha foto do furado, polo menos, ou da caca que solta o bicho, se é que solta caca, porque senón xa sei que bicho podería ser. Se fai furadiño e bota para fora como cachiños de... Ti sabes cando unha masán ten como un buratiño e ten como cachiño de masán como fora, como masticada, pero como para fora. Pois non é o mismo que só o teño furado. Son bichos diferentes. Entón, non che podo contestar, porque sí que non me chegaría unha hora para contestar todas as posibilidades do teu problema, pero... a ver, as miñas masás sempre teñen bicho.
Claro, pero que non me dis que bicho é. É gordo, é delgadiño, é gordo como un gusano, e móvese como un gusano, é como color rosado, fai caca en dentro da masán e cando abres a masán está castaña, color caca hasta o corazón da masán. Simplemente son uns bichos blancos pequeniños, delgadiños, explícame algo, se non é que isto é imposible, eu non teño tanta imaginación. Saludos desde Zamora, Martín, pois saludos tamén desde aquí, desde Galicia. Anda por aquí Cristian o pasado directo non estou... Cristian, tes razón, é verdad que non estuvo, onde nos está Cristian? Beixiños desde Portugal, Celia, moi boas. Teríamos co frío, pois non sei, boas e frías tardes desde Lousame. Pois tamén hubo frío en Lousame. A ver, non será que tendes todos algo de gripe, tendes un pouquiño de fiabre ou algo así, porque ou a mellor é que eu, ca menopausia, tuve demasiado calor. Pero aquí cantou o sol, estuvo despejado, un día bonito e sin nubes negras, así que aquí estuvo un día moi guai. Hola, Vera Carey. Hola, Vera, que tal? Hola, me acabo de suscribir, non sei como llegué acá, pero estoy feliz. Estoy feliz de encontrarte, Laura, moi benvida. Dinos de onde eres, muller, xa que acabas de chegar, acabaste de suscribir, pois contanos de onde eres, pois moi benvida a este canal. Vouche dicir que é un canal no que, mira, non vas a ver moito postureo, os meus vídeos son normalmente gravados porque é o traballo que teño que facer na horta, non é que fago o vídeo para ter, non sei, é que eu teño unha maneira de traballar aquí, non sei moi ben tampouco ainda como vai. Será a crisopa, non ten por... Florentina, estás falando do furado da masán? A ver, que aquí estamos mezclando cousas. A ver, é que a quen estás contestando, Florentina Lazure? A quen estás contestando dicindo será crisopa? Porque quero aclarar, eso quero aclaralo, Si pensas que a crisopa é mala, tes un problema, tocho. Vou ter que facer un vídeo explicándovos ben o que é unha crisopa, porque, desde logo, son do milloriño que pode haber na horta. Todos a darlle o dedito arriba que non falte ninguno para regalo de Reyes a Luz Cabés. Pois, mira, é un bo regalo de Reyes, Adela, gracias, porque para min un regalo de Reyes é que esteades aquí, que a xente estea aquí, que o meu canal vaya ben, que esteades aquí comigo e que queirades estar aquí comigo. Mira, contestounos Laura. Soy de Córdoba, Argentina. Vale, e aquí hace un calor tremendo. Esta noche me pongo al día con tus vídeos, non eres capaz. Laura, desde Córdoba, Argentina, non eres capaz de poñerte ao tanto dos meus vídeos en unha noite, porque os meus vídeos teñen tantos capítulos como Juego de Tronos. O sea, é que non sei tampouco se vistes Juego de Tronos, pero eu vídeos teño moitos. Ás veces chálome e hai días nos que subo, senón que cho diga a xente que está aquí máis a menudo, hai días que non subo ningún, nin teño gana, nin tempo, nin gana, nin tempo, pero hai outros días que a mellor chálome e subo con 3 ou 4. O sea, en YouTube teño moitos, non eres capaz de poñer. Teste que poñer, se che gustan, como se fora unha serie, todas as noites, ver un capítulo. E recomendo cho facelo así, porque senón vou xa aburrir tamén, claro, porque o moito tamén cansa. Ni de milagro.
Soy de Córdoba esta noche. Bueno, pois iso, que non eres capaz a poñerte ao día, pero nin de lejos. Pero bueno, bienvenida aquí, moi benvida aquí á miña cociñiña, desde Galicia, che falo, unha esquiniña de España. Buenas tardes desde La Rioja. Aquí tamén tenemos moito frío, dinos Carmen López, desde A Rioja. Bueno, pero tendo un boviño, podedes facer, eu non sei se o facedes, eu non sei se vos o facedes, que esta é unha cousa que parece que só é de Estados Unidos, pero de tomar viño quente, nós o tomábamos cando éramos pequenos, de coller viño tinto con azúcar, podeselle botar canela ou unha tona de naranxa ou de limón ou así, fervelo, pero que facía? Miña nai facía os bolicos ou as chulas, e metías no viño, unha vez que estaba o viño fervido co azúcar. O sea que se lle quitaba o parte do alcohol, todo tampouco, pero daba igual, o sea, nós de pequenos tamén tomábamos viño con gaseosa, non era algo que estuvera tan prohibido tampouco. E a mí gustaba, a ver, tampouco é que me gustaba, non me gustaba o sabor do viño, pero cando eu era pequena, como non había refrescos, na miña casa se facía viño, e había gaseosa, o máis parecido a un refresco era tomar viño con gaseosa. Era normal que os meniños e as meniñas tomáramos viño con gaseosa. Bueno, pois, a isto, hai unha receta riquísima que eu penso que a tiña que facer para poñer no canal, que se chaman chulas borrachas. Era iso, facer o viño tinto dulce, quente, con especies e azúcar fervido e tomalo quente. Pero bueno, non me dixades que non facíades de pequenas, me contestademe aí. Ten que haber aquí un montón de xente que fixeran eso. Non me creo eu que iso fora unha cousa típica solo daqui da miña pequena zona onde eu vivo. Estou segurísima que, bueno, que en todo o mundo se ten que facer algo moi parecido, pero de facer chulas, se non sabedes o que son chulas, é como unha masa parecida ás filloas, pero moito máis espesa, fritas en aceite, e así como se quitaban do aceite, botábanse na tarteira do viño especiado, quente, fervendo, con azúcar, viño tinto. Que rico estaba iso. Daba igual que tuvera un alcohol que non tuvera alcohol, porque miña nai normalmente iso facíanolo sempre para cenar, e dai quentiños para a cama. Que máis daba, se ibas un pouco pililio, pois daba igual tamén, non pasaba nada tamén. A ver, vamos a ver. Trataré, eso me gusta, como una serie. Lamentablemente no hablo gallego, pero le entiendo moi bien. Laura, os vídeos, digo, non entendo. User, Ángel San Pedro, pero son entretenidos. Dou fe. O sea, di Ángel San Pedro que eso, que non están os vídeos preparados, non me vas a ver maquillada nunca, porque aínda cando vou para a televisión ou así teño que pasar por maquillaje, porque é como un apartado esencial, pero se lle digo lo básico, para non brillar así aquí como unha farola, é listo. Nin os ollos, nin os labios, nin os coloretes, non me gusta maquillarme. E se o fago un día por un tal, pero un día estou falando cada 2 ou 3 anos, eu non me maquillo. Entón, que é eso, vídeos moi naturales, sin peinar, no momento, na horta ou donde me collo que estou facendo, fago e listo. Recetas tradicionales, bueno, e outras non tradicionales, pero que fago eu na miña casa, quero dicir, si eu non vou a facer vídeos de cociña para vender vídeos de cociña, é porque o fago na miña casa. Digo, pois podelle interesar a alguén ou así. É que non sei gestionar o canal de outra maneira. Claro, son entretenidos, di Ángel San Pedro, cando non hai outra cousa que mirar, pois miras os vídeos de Nusca, listo, están entretenidos. Me he querido decir, me he equivocado cando dixestes crisopa. Vale, ahora sí. Quería decir carpocapsa, pobrecita la crisopa, vale. Carpocapsa ou calquera tipo de
mariposa nocturna, que son un tipo de polillas que son nocturnas, bueno, como casi todas as polillas, non todas, pero casi todas as polillas, pero sí que hai unha polilla que se chama Cidia pomonella, e a verdade é que é un tipo de mariposa, como unha mariposa, pero é polilla, polillón, hasta ademais un par de centímetros, que sí que pon os ovos nas masáns cando empezan a madurar, e o ovo queda metido dentro da masán, e ti non o vas a ver. E o gusano, pouco a pouco, vai crecendo, vai comendo a masán cara dentro, e sí que dentro, despois, cando abres, hai un gusano tocho gordo. Ese tipo de mariposa, pan resexo mollado en viño e pásalas pola sartén. Pan resexo mollado en viño e pásalas polas... E depois con azúcar, non? Me imagino, Nieves, porque esa receta nunca a probín. Vou a ter que probar. Pero vedes como si se fan recetas con viño tinto? Pois está genial. Yo soy poco mayor que tú y también recuerdo el vino con gaseosa a modo de refresco, porque era o que había, era o que ti, a ver, era o que había, se ibas ao bar posiblemente, pero cando eu era pequena non, ao bar iban os homes, eu vivín nesa época, as mulleres non tiñan que ir ao bar, o único buscar o home cando estaba borracho nin quen era capaz de sacalo dali. Pero, si, tortilla borracha, tortilla! A min explícame eso, Sol. Tortilla o sea, tortilla francesa metida en viño tinto quente, por exemplo. A min explícame eso. A min tesme que explicar. Os meus avós tomaban viño con sopas de pan. Mira, Marga, acabame de acordar que tamén por aquí, na miña zona, non é na miña casa, o sea, aquí, chamábanselle sopas de burro cansado. Era pan, daba igual que estuvera rexeso que fresco, o conto era ter viño fresco na nevera non, nós non tiñamos nevera, cando eu era pequena non había nevera, pero bueno, tiñamos unha bodega que estaba a menos 87 grados, o sea, naquela nevera había que poñer unha chaqueta para entrar, o suelo era de terra, estaba un poquinho máis baixa que o resto da casa, o sea, era un sitio onde facía frío, como ten que ser para os viños. E tiñamos moito viño. E o importante era que no verán collías unha taza, botábase viño, daba igual que fora blanco que fora tinto, azúcar, remexías e botábase pan. Tomábanse eso así, a modo de refrescante. O sea, sopas de burro cansado. Aí sí que era, porque era comer unha taza de viño tinto, tal. Boas tardes desde Banqueiro, que tal, María Outeiral, que tal nos vai por a Banqueiro? Por a Banqueiro, supoño que, bueno, a mellor tamén facía frío, porque eu xa non sei. O bizcocho de millo non leva levadura? Non, non leva. O bizcocho de millo, vamos a ver, Lourdes, eu me imagino que me estás preguntando isto, é que se non me dades datos teñome que imaginar cousas. Eu teño imaginación, pero eu quérome pensar que, Lourdes, me estás preguntando porque vistes o meu vídeo de bizcocho de fariña de millo e vistes que non lle botaba levadura. E vouche explicar o porqué. Esa receta é a receta antigua que había antes. E antes non había levadura, nin había levadurina, non había que lle botar. Entonces, a esponjosidade do bizcocho conseguíase poñéndonos a bater as claras de ovo, o que hoxe se chama a punto de neve, e as yemas á parte, hasta que triplicaran, tamén hasta que quedaran blancas. Iso mezclábase moi ben, despois botábase a fariña, era a maneira de conseguir a esponjosidade no bizcocho. Realmente, o outro bizcocho, aínda que non sea de fariña milla, aínda que sea de fariña de trigo ou de calquera fariña, realmente a esponjosidade do bizcocho consíguese, o sea, batendo ben os ovos. Ollo, non todos, que sempre hai matices, pero é que non podo falar de todos os matices en cada pregunta, porque senón algúns de vos aburriríadesvos, porque en canto a un bizcocho se lle bota unha grasa,
grasa, aceite, mantequilla, manteca, manteca de vaca ou de porco ou do que... Grasa, a grasa fai como se fora un peso e fai que a masa tenda a baixar, que perda a forza de lévedo logo. Entón, hai que axudar con un lévedo. Entón, tens que facer a levadura, podíase facer tamén na casa, que realmente a levadura caseira faise poñendo fariña, na fariña hai microorganismos, aínda que ti non os vexas, hainos por todas as cousas que vemos, que tocamos, que sentimos a nosa piel, o pelo, os ollos, por todos os sitios hai microorganismos, e para facelos como se di, para criálos, tens que poñer en un sitio concreto comida e caloriño, entón ti colles un pouco de fariña, e botaslle a juiña templada millor, daslle de comer, que lle vamos a dar de comer a eses microorganismos? Encántalle o dulce, e comen os azúcares, normalmente de todo, a lactosa, a fructosa, a sacarosa, todos os tipos de azúcares. Entón, nós añadimoslle un tipo de azúcar ou de endulzante, mel ou así, non vale sacarina, ni artificiales, non, azúcar, dame igual que sea de caña, que sea de azúcar moreno ou tostado, da igual, azúcar. E ti deixas que iso vai alimentándose fora da nevera, porque as levaduras necesitan caloriño para activarse, digamos, para estaren ben, para estaren a justo, senón entran como en hibernación. Entón, iso, aos 2 días, o tempo que lle leve, vai a empezar a criar unhas burbujas. Bueno, pois ti despois quitas a mitad deso, porque é moitísimo, e volveslle a botar outra vez alimento, volveslle a botar unha pouquiña fariña, botaslle outro pouquiño azúcar ou sin azúcar xa, e empezas con malta e volvelo a tapar. E iso vai che ir levodando. E iso é o que se lle chama a masa madre, o sea, é o principio da levadura, é a masa madre, que non ven sendo outra cousa que criar levaduras en un espacio máis pequeno, criar ti mesma as levaduras. Entón, o biscoito, se só leva ovos, azucre e fariña, e un pouco leite, ao mellor ou así, non necesita levadura, necesita que os ovos estean ben batidos, por separado a poder ser a clara da yema, pero tan batida a clara como a yema. O sea, a clara sabemos como mirar, non? Damos a volta ao cacharro, non debe de caer. Pero a yema ten que estar tan batida que perda o seu color amarillo, que quede un color, unha espuma beige clariña. Hasta ese... Entón, o bizcocho xa sale solo. E outra cousa, metelo no forno sempre prequente. Ten que estar o forno precalentado, porque ti ese bizcocho que está opadiño, mételo en un sitio frío, xa lle costa traballos e tal, empeza ao mellor a querer baixar e podeche facer unha capa como que non se cose ben, como que che queda unha capa no fondo ou no medio como líquida, ou como se fora un mazapán. Sabes? Iso é porque o metestes nun forno que non estaba quente. É moi importante que o forno estea precalentado e non a 300 grados, porque se non tan pronto como o metes, cósese a parte de fora, non lle chega o calor adentro, vale? Todo na súa xusta medida. Que máis por aquí? Ide dando a me gusta, que estou vos vigilando, e aquí non suben os me gusta. Sube a xente que dá a mirar, pero os me gusta non suben. Pero bueno, a ver se hai algún manco e por eso faltan dedos. Eu sei, tamén podelle dar co outra man, non pasa nada, quero dicir, tudo ben. Hola desde Órdenes, hola Javier, que tal? Desde Ordes. Por aquí chamábanse, dinos Monse Otero, e por aquí chámanse sopas de burro cansado, igual que aquí. E aínda se fan no Nadal co pan de millo. Como roa? Voume quedar sin batería pronto. Me cago. Pois non sei se me durará a batería. Manda chispa. Cando non é unha cousa, é outra. Pero como non me va a botar... Pois tiña batería de abondo, Pero bueno, sopas de burro cansado. Que a fan con pan de millo, que se fai para esta noite con viño tinto e azucre. Gente, aunque haga frío, hay que sacar los deditos del bolsillo y darle al me gusta.
que Nuska se lo merece. Gracias, Mar. Muchas gracias, Mar. Mar, que xa me cambiou, dixo eu, que Mar é este? Claro, cambiou o icono e xa non a reconoso. Non sabía que era ela. Hola, Mar. Mar, 1970. Hola, cheguei. Pois chegaste a tempo. Chegou para dicirnos que chegou, que viña para contarnos algo, pero non nos contou nada. Por certo, vamos a dicir unha cousa. Esta semana empezo na radio outra vez, que estes últimos 15 días estuvemos de vacacións e non hubo radio, e esta semana empezamos as clases, aviso vos, teño aquí alumnos e alumnas, que a Xavier só vin por aquí, o da Rocha Vella, xa sei que está por aquí, que sempre está, ainda que non fale, eu sei que está. Pero pa semana, o sea, este jueves xa empezo na radio, así que todas as consultas que teñades, mandádemos á radio. Mira, hoxe a mañán fun a Padrón, dar un paseo a Padrón, bueno, tiña que facer algunhas compras, e fun a Padrón. Encontrei con un montón de xente que falar e tal, e fun con miña nai, fomos pasear. Pasámoslo moi ben. É que estuvo un día moi guai, estuvo un día bonito, o sea, facía algo de frío e vento, pero, bueno, por outros sitios estábase moi ben. E resulta, hoy hai receta, a ver, que vos iba a dicir? Que non me vai a acordar. Que, bueno, que iba vos a dicir que fun a Padrón, é porque vos dicía que iba a Padrón. Non ves que se me foi a pinza? Non son sopas de burro cansado. É unha tisana de salvia. Prometido, en agua sola. Pero non me acordo que vos estaba dicindo, así que, nada, cambiamos de... Hai unha lesma? Só encontrín a primeira. Ala, a dormir. Muchísimas gracias. Xa está Nieves. Bego, muchísimas gracias por encontralo. Dios, que ben funciona o do dibujo da lesma. Funciona super ben, porque o ves ao momento, sabes? Porque fuche comprar algo. Sí, claro, fun comprar algo, pero íbamos a contar algo que vin ou que tal. Joder, non me acordo. Pois encontrei un pera melón color violeta e comprino, porque aí atrás, bueno, aí atrás non, o ano pasado, non sei se conocedes a Rogelio Santos Queiruja, téndelo que conocer, se me seguides a min, tendes que seguir a Rogelio. Conocédelo, non? Sabedes quen é? Bueno, sí, porque... Vale, joder, Isabel, mira, Isabel, ti vas a quedar xa de secretaria principal. Vas a ser a miña secretaria absoluta principal, porque, depois recordademo de Rogelio, porque a min vaise má pinza tal. É verdad, hoxe encontrei, eso, fun pasear con miña nai, estaba en Padrón mirando puestos, bueno, comprei un montón de cousas, e encontrime con un montón de xente que se alegrou moito de verme, estuvemos falando, sacando fotos, bueno, xente que se alegra de che ver, e outra non, claro, normal, como ten que ser neste mundo, porque eu non lle quero caer ben a todo o mundo, eu xa, non, eu non lle sonrío a quen non, como di a miña querida Sés, eu ben sei quen son os meus. Entón, unha señora, estábamos nun puesto, mirando así aquela, acércase e dime, ti non eres Nuska? Dixo eu, sí, son, e cada un ao seu, a mirar, seguimos mirando roupa e tal, e dime, pois, porque che preguntín cousas e nunca me respondes. E dixo eu, bueno, muller, responder a todo o mundo é imposible, pero preguntiche varias veces. Xa, señora, pero eu non podo responder a todo o mundo. Así como estou aquí e non son capaz de ler todos os mensajes que me chegan da xente todas que estades aquí, imaginádevos contestar a todas as preguntas de WhatsApp, de Instagram, de TikTok, de Facebook, de YouTube,
nin lelas, o sea, que nin leelas, é imposible. Entón, claro, iso viña, o que di Isabel, que me recordou, moitísimas gracias, Isabel, que cando me cairades facer unha pregunta e vedes que non vos la respondo, non vos enfadedes, porque é de parvos enfadarse, porque a min cheganme diariamente, imaginadvos, pois, non sei, pero entre todo, eu sei, tirando polo alto 800 preguntas. Ou menos, home, ao mellor 500 ou así, pero preguntas, xa non digo mensajes de gracias ou de mensajes bonitos ou que bonito che quedou ou... Non, refiárome directamente preguntas que me preguntades cousas da vosa horta ou que tendes algunha dúda. Eu non podo contestar a todo eso. A min, nin que me pago un peso, eu non me podo poñer tantas horas a contestar, é que, iso é un delirio para a cabeza. Entonces, as preguntas que se mandan á Radio Gallega, tardarei máis en contestalas, porque eu son, non é que sea lenta contestando, o que pasa que cando me fan unha pregunta gústame moito contestala hasta que non quede lugar a dúdas. Ou, bueno, ás veces tamén me lío falando, porque tamén peco deso, pero que eu son así, non vou ser de outra maneira porque vou á radio. Entonces, cando teñades algunha pregunta que queirades de verdad, que vos la conteste, mandádeme á radio, que esta semana empezo na radio. E agora, que a seguinte pregunta de Rogelio, o mariñeiro, sí, soy seguidor de Rogelio, dinos Lador, Jesús dinos, sí, maravilloso, todo o mundo conoce a Rogelio, e se non conocedes, recomendo-vos que vayades a mirar. Se vos gusta, pois, o mesmo que fago eu na terra, enseñarvos as cousas como son na terra, no mar, todo o que sei, e o que non sei vou buscar para vos enseñar ou intentar enseñar. O mesmo fai no Rogelio, pero no mar, porque el tamén planta, que tamén é moi conhecedor, é máis loco que a min aínda das plantas, ten moitas plantas. Entón, pois, eso, enseña cousas do mar que eu non sabía tampouco nin que existían, o sea, é maravilloso seguilo, se vos interesa de verdad un canal que sea directo, sin repostureos, nin posicionamentos de ningún tipo. Cousas do mar, Rogelio, cousas da terra, Nusca. Bueno, hai moita máis xente, home, pero, bueno, están ben, os dous eses tamén. Entonces, o ano pasado Rogelio comprou, levámonos moi ben, e comprou un pepino melón, un pepino dulce, bueno, que xa vos teño enseñado en moitos vídeos, comprou un pepino melón, pero color violeta, que non sei nin se sabe igual, nin se uso, pero é violeta, eu xa sabedes, as que me conocedes, que eu teño que poñer na miña horta, se planto unha duxia de lechugas, teñen que ser 4 de cada color, porque me gustan os colores, gústame que haga colorido, gústame que a miña horta sea inmensamente colorida, gústame os colores e as variedades. Entonces, Rogelio dou uns esquejes, que lamentablemente non me foron arriba, tive que preguntar se a planta del foi ben, se non tive que sacar un esquejo do meu. E hoxe vin o pepino melón a vender en Padrón, e comprina tamén, o sea que a teño para... Queredes que vos la enseñe? Teño aí... Queredes que vos la enseñe? Porque ainda non a pon plantar, ainda non sei nin onde a vou a plantar. Estoy haciendo un bizcocho de chocolate mientras te escucho. Riquísimo, seguro. Intento, cielo, entender todo lo que dices, pero alguna vez, lo siento, Inés, alguna vez las palabras que no sé lo que dices, pero te sigo, que eres genial. Inés, de verdad, de corazón, si me preguntas en algún vídeo, si no entiendes lo que digo, en un vídeo corto, yo no te voy a traducir todo, pero si alguna palabra a veces no entiendes, o lo que dice mi madre no lo entiendes y quieres entenderlo, pregúntame. Non teño problema ningún en traducir algunha parte se mo piden con respeto, A min esta xente que me di, fala en español, que non se te entiende. Eu xa sei que é para facer daño, entón xa llevou ao pescozo e xa lle dixo, é que estou falando en español, é que o gallego é un idioma español. Vamos a enseñar o pepino melón. Au, este.
tiño aí ao fresquiño para que se me vai adaptando. Bueno, pois, como podedes ver, é parecido ao outro, porque creo que é como un pouquiño máis alargado. Se o vedes a vender e vedes que ten as follas así feas, que non vos importe, porque realmente agora mesmo está sufrindo co frío. Ainda que ten aquí unha plantiña, unha folliña que está bastante ben, o pepino melón ponse máis feo no inverno, así que se o queredes comprar o encontrades, pero vedes que as follas non están tan bonitas como quixerades, comprado igual, porque tan pronto como chega a primavera, isto ponse maravilloso. Unha cousa vos vou a dicir, se o comprades agora, podedes esperar tamén a primavera, porque co ruído que fixen co pepino melón, cada vez o hai máis tiendas, quero dicir, eu penso que fun a precursora e non é por poñer má medalla, pero foi unha precursora de que o pepino melón se expandira aquí na nosa terra, en Galicia. En España, aínda tamén o vou a pensar. Se o plantades, se o colledes agora e son desde unha zona como de Lugo, de Ourense, da Estrada, vai a facer heladas no voso... Quedan un 11% de batería, Dios mío, quedan 5 minutos. Vou a arriscar, Sabedes que pasa? Que non podo enchufar a tablet porque ten un enchufe pola parte de abaixo. Entón, non hai maneira de aguantar a tablet. E se lle dou a volta así, para enchufar a tablet así, vos vedesme do revés porque teño o aquel do enchufe neste aquí, vos vedesme así do revés, entón, se o poño así, como non vos vou a liar co outro pepino melón? Todo o mundo a comprar o pepino melón violeta, ou que, Nieves, se ti eres peor que a mí tamén, que che gustan moito, se che gustan moito tamén as plantas de todos os colores. Que estaba dicindo? Vivamos como gallegos, que estaba dicindo eu? Nusca, son de Lugo, hai algo deseada polas noites, chego tarde a podar as miñas masanseiras e perales. Non chegas tarde, vas moi cedo. Vouche dicir porque Sheila Pinilla Fernández. As masanseiras e os perales podes esperar a que acabe o riesgo da helada, porque tanto o peral como o masanseiro non che vai a florecer hasta a entrada da primavera, vai a empezar a botar as follas. Dependendo da zona, casi podes esperar a febreiro, mellor, a finales de febreiro, en marzo. Cuidado, non lle fajas unha poda drástica, unha poda de saneamento, de limpeza ou de un pouquiño de saneamento interno, así polo interior, podes yo facer tranquilamente en marzo, e ainda cando empece a botar folliñas novas, vas a tempo. O que non podes facelo é agora no inverno, porque teño medo a que, ao sendo de Lugo, cas heladas, os cortes non cicatricen ben. Vos pensade sempre que unha planta é moi parecida a nós, o sea, vivimos no mesmo planeta, somos os mesmos seres vivos. Yo compré semillas de tomatillo violeta, eu tamén. Eu tamén, que non sei quen foi a persoa que me creou a necesidade, esa tuve que ir a compralas. A 7 euros me saleu o paquete, xa poden, bueno, dame igual porque, bueno, é o meu vicio, nin vou a peluquería, nin fumo, nin, así que é igual, non me parecen caro. Que che iba a dicir, eso, que pensade que un corte de un árbol pasa igual que nós. Vos pensade, cando eu teño un corte, como che cura mellor o dedo? Se sempre o tes metido na agua, húmedo, con un guante que che suda a man, e sempre húmedo, mollado, hasta che colle infección, ese corte, non? Como curan mellor, como cicatrizan mellor a nosa piel, os nosos cortes? Se o deixamos o máximo tempo posible ao aire libre, non? Unha vez limpo o corte, mellor cicatriza ao aire libre. O mesmo lle vai a pasar ao corte dun árbol. Se o cortas agora e lle veñen todas as heladas, todo ese frío, o corte non é capaz de cicatrizar, e igual que o noso corte, vai a coller infeccións. Ao mellor non infeccións como tal, pero para que entendades a metáfora, ven sendo unha cousa moi parecida. Entón, hai que esperar
a que o árbol estea empezando a despertar, porque empeza a facer o bo tempo, para que lle circule a salvia con máis actividade e sea capaz de cicatrizar en por sí, é que non haxa tanta humedad no ambiente como para que se corte, quede mollado, pingando, sangrando, que non sea capaz, e que pudra, e que o peor é que ti podes facer un corte e ao non cicatrizar, xa non digo que lle escape a salvia por aí, porque é moi raro que deseque un árbol por eso, pero poden entrar podredumbre, pode empezar, e cría mofos, hongos, e os hongos poden entrar para dentro. E unha vez que lle entren para dentro, poden circular por dentro de todo o árbol moi rápido. Igual que nós. Ti podes coller, cortaste así piqueniño, piqueniño, e colles aquí unha bacteria. Esa bacteria, se entra no torrente sanguíneo, pódeche, hai unha lesma. Aí vai, Listo, gracias, chicas. Aí, moi ben. Moitas gracias. Jesús tamén estuvo atento aí ca lesma, moi ben. Gracias. Pois eso, que os masanseiros e iso, mellor esperar a que empecen a despertar, pero que non faga tanto calor xa que xa estean cas yemas da fruta. Aí tampouco, porque está con toda a vigorosidade e ten unha actividade por dentro que nós non vemos, como se foran nas venas, a toda o fitisprín porque está traballando, e se cortas, pois tampouco. Entón, hai que esperar a que empecen a despertar, que acaba o riesgo das heladas, antes de que empece a primavera con calor fuerte. Ola, Nusca, a xiada queimoume as follas do tomate do aire. É normal, Botará de novo na primavera, teño que podalo. Si, podes podalo, pero espera tamén, porque mira, agora mesmo están as follas queimadas. Igual non o tes nun bo sitio, porque o tomate do aire non lle gusta nada o vento. Nada. O frío aínda o pode aguantar. Pero o vento frío, o seu vento, queimas rapidísimo. Igual, se non é un árbol moi vello, igual o que podías facer era un trasplante. De onde eres? A ver, Susana, Mallorca, non sei se eres de Mallorca. Susana, dime de onde eres, non nos vai a dar tempo porque queda un 8% de batería, quedan 3 minutos de directo. Eu espero que me dea para acabar o 9% de batería. Pero se non me dá tempo a ler, aí vai. Gracias, Bego. Adrián, hola, Nusca, teño 15 anos e este verán quero plantar algo na horta. Que me recomenda? Adrián, anímoche moitísimo a seguir. A mí é que esta xente dame gana de ir ali á casa deles e enseñarlle, porque me gusta moitísimo que a xente nova queira empezar a plantar. Mira, Adrián, se queres empezar a plantar este verán, vas a preparar xa o terreno, non sei de onde eres. Mándame a pregunta á radio, porfa, que me encantaría que me mandaras a pregunta á radio. Sería unha muller super feliz, contestando, intentando contestarche un pouquiño máis millor. Pero bueno, ti en marzo ou abril, dependendo de onde seas, que teño que saber de onde eres, en marzo ou en abril tens que preparar a terra. Tela que limpiar, non cavala moi fondo, botarlle un pouquiño de compost, ou se non a usastes nunca, non fai falta que lle botes nada, porque a terra xa está bastante ben preparada. Xa son as 8, non? É porque sabes o que está aquí a xente despedíndose. Entonces, Adrián, apunta, que che vou recomendar. Calquera cousa que vexas a vender en abril ou en maio, cando queiras plantar, todo eso é o que tens que plantar. Agora, gustaríame saber se vas a ter tempo, moito tempo, para estares na horta. Se de verdade che gusta, planta de todo. Tomates, pimentos, berenjenas, lechugas, cebolas, calabacíns, pepinillos. Pero planta sempre o que che guste para comer.
Iso é esencial, porque non va, bueno, ou que lle guste, por exemplo, imagínate, a túa tía, a túa abuela, a túa irmán, e dixlle, toma, isto o plantino eu, aínda que a ti non che gusten os puerros, sabes que ao mellor, pois, a alguén da túa familia ou a alguén que che gusta e lle queres, lle gusta eso, pois plántalo e depois regálaslo. Eso tamén está genial. O sea que, Adrián, si te animas, mándame a pregunta á radio, expándome un pouquiño máis. Pero dime sempre de onde eres, onde tes a horta, e se xa estaba traballada de antes, para poder axudarvos un pouquiño máis. Boa semana e ata os xoves, dime Xavier. Ves como estaba por aquí Xavier, que falar non fala. Xavier solo di, hola, que tal? E hasta luego. Así me gusta, é un home de poucas palabras, pero dá justo estar con xente como Xavier, de verdad que un bicazo moi grande. E jueves empezamos a toda a forza, pois nada, en todos os lados, na tele, na radio, nas clases, seguiremos por aquí, pois eso, nos directos, nos reels, nos vídeos, e vou vos a dicir unha cousa, un 6%. Estou ainda aguanta mellor a batería do que eu pensaba, desde que me dixo que iba a quedar sin batería, pois eso. Bueno, Nusca y tropa, que paséis unha buena noche a todo el mundo, felices Reyes Majos, que vos traian moitas cousas os Reixes Majos, que non chova, para que teñades unha boa cabalgata e que nada empañe a vosa felicidade destes días. Bueno, de todo o ano, pero sabemos que vivimos en un mundo no que pasan cousas, pero polo menos estes días todos de tal que lle todo felicidade. E nada máis, pois moi boa noite tamén a todo o mundo e hasta o próximo directo. Coidádevos, portádevos ben e, como vos digo sempre, sede moi felices. Vamos aquí a acertar.